Comezamos novo podcast, Vai de Lugo. Que mellor invitado co alcalde, Miguel Fernández. Moitas gracias por vir. Benvido. Encantado de compartir esta tarde con vosotras. Bueno, comezamos cunha pregunta un pouco difícil. Quen é Miguel Fernández? Pois Miguel Fernández é unha persoa que naceu na Ribeira de Piquín fai X anos, vamos deixar aí, que se criou, estudiou e se formou en Ribadeo, que se dedicou durante moitos anos a enfermería e que desde fai 10 pois, estou na vida pública no Concello de Lugo e desde fai tenindo a gran honra, o gran honor de ser alcalde desta cidade a que quero profundamente. E como é un día normal na vida do alcalde de Lugo? A que hora empezas e cando acabas? É moi intenso, eu solo me levantar a 7:20, 6:30, desayuno na casa, logo procuro cada día, se é posible, tomar café en un bar e un barrio diferente, porque é unha maneira de estar un pouco en contacto cos veciños, as veciñas, pulsar as necesidades, e logo xa chego ao Concello e a agenda pois, moi apretada, evidentemente, todo moi seguido, e sí que suelo, engañar un pouco os meus colaboradores e a última hora da mañá procuro ter unha especie de axenda paralela que me permite, pois, tomar unha cerveza cos amigos, estar ca xente, que é a miña inclinación natural é estar na rúa ca xente e cos veciños. Procuro, dentro das miñas posibilidades, claro, a xestión ocúpame bastante tempo, pero procuro, pois, dedicar unha parte a iso. Que tamén é importante. Como recordas a túa infancia en Ribeira de Piquín? Pois mira, era unha aldea moi, do que dicen, que non me gusta nada a expresión da Galicia profunda, unha aldea moi endogámica, moi pequeniña, pero sobre todo tiñamos o básico e sencillo, pois ese autoconsumo desas aldeas, pero moi feliz. Dentro do pouco que tiñamos, eu recordo moi feliz. Estuve na aldea hasta os 7 anos, a partir de aí me fui a Ribadeo, e xa pois, toda a miña vida tiña ali a familia, meus tíos, meus primos, pero sempre regresei nas vacacións, en Semana Santa, e sempre que podo pois, volvo á miña aldea, que é onde teño as raíces, é onde teño os veciños, os amigos, sin esquecer Ribadeo, por suposto, que é a miña vila e son a miña xente. E que momentos se che ven á cabeza cando pensas na infancia? Pois o ben que o moito que disfrutábamos na aldea, verdad? Os rapaces, daquela había unha generación de rapaces, a aldea era pequena, pero en todas as casas había familia numerosa nesa generación e disfrutábamos moi ben, pois xogando, correndo, pois, cando nevaba, que era unha zona onde solía nevar naquela época abundantemente, porque o clima era outro, e, esas peleas de nenos, e na época da fruta, pois ir a coller fruta, en fin, alegría, luz, amistade, recordo moi entrañable todo eso. Que bonito. De neno, que soñabas ser cando foses maior? Non soñaba gran cousa, porque vivíamos nun universo moi reducido, e, por tanto, tampouco tiña nin grandes perspectivas, nin grande información para saber o que quería. Me dedicaron meus pais en, basicamente, ser unha persona de ben, unha persona solidaria coa xente, e unha persona que se dicía que era honrada e un home de proveito. Eu pensaba en de maior ser un home de proveito. E anos máis tarde estudas enfermería. Foi vocacional? Non sei se vocacional, pero sí que tiña bastante claro, cando estuve no instituto, de que quería facer algunha profesión relacionada ca rama sanitaria. Non sabía se enfermería, se medicina, se técnico de... non había técnico de raios, pero algún relacionado. Sí que digamos, voulle chamar vocación de servicio, ainda que é unha expresión que agora non se estila moito, que despois trasladei á política anos máis tarde, pero sí que sabía que, eu contacto ca xente, a atención á xente, o servicio público sempre foi algo que era un pouco innato á miña persona e á miña forma de entender a vida, non? E como é un día normal como enfermeiro? Pois hai 10 anos que non exerzo, pero non me importaría volver mañá ás 8 da mañá, en vez de vir á alcaldía, volver para o meu posto de traballo. Teño ainda pois, a miña consulta en primaria. Contacto ca xente, atención, visitas domiciliarias, prevención, relación ca xente, sobre todo é cuidar a xente e atender a xente. Estiveches en Becerreal, Áncara, Lugo, non? Estuve en Lugo moitos anos e logo me fui a primaria, en Becerreal unha temporadiña,
estuve estupendamente, despois en Puebla de San Julián, en Láncara, e poucos anos, pero moi intensos, moi felices, e que considero tamén a miña casa e o meu concello. E que é o que máis che gustaba dese traballo? É o que vos dicía, o contacto ca xente, non? E ver que, bueno, pois o traballo que facías que podía servir para facer a xente un pouco máis feliz e un pouco máis, vivir máis cómoda, máis sana, máis, eso. Moita xente di que a enfermería ensina como a escoitar e a ter paciencia. Crees que esa etapa che preparou para a política a día de hoxe? Sí, sobre todo a empatía, non? É poñerte, como decíamos sempre, nas zapatillas do doente, do paciente. E iso, evidentemente, foi unha formación que me serviu para, bueno, primeiro escoitar a outra persoa, que é fundamental, e poñerme un pouco no seu lado, esa empatía que é importante na vida, na política, na profesión, en todos os ámbitos. E anos despois recibes unha chamada de Orozco e das o salto á política. Sí. Como foi ese momento? Pois absolutamente imprevisible e impensable, sorprendente. Eu estaba precisamente traballando un sábado pola mañá, tiña guardia, estaba traballando, e recibo unha chamada que vexo que era do alcalde Orozco, e claro, me sorprendeu moito, chame o señor Orozco, nada menos e tal, non? Entón me dixo que se tomábamos un café, digo, evidentemente sí, e pero ten que ser esta mesma tarde, digo, bueno, pois esta mesma tarde. Ingenuo de min, eu non tiña ninguna experiencia na política, sí que levaba, estuvera 10 anos de presidente do Colegio de Enfermería, ingenuo de min pensei que me reclamaba para asesorar algunha cousa no tema eran as eleccións, pois do programa electoral en materia sanitaria, non? Bueno, reunímonos, me dixo que me sorprendeu moito, aí quero contar contigo, van ser as eleccións, quero tener a lista. A primeira reacción foi de sorpresa absoluta, logo agradecemento, pero de sorpresa. E dixen, bueno, eu, alcalde, eu agradezco moito, pero non creo que poida aportar nada, porque eu, máis alá de experiencia no Colegio de Enfermería, e sí que é verdad que sempre estuve pois, en temas sociales, ¿no? de movimentos vecinales, de ecologistas, en fin, que pensaba que non podía aportar gran cousa. Ele insistiu, un pouco para, bueno, salir do atolladero, e pedindo 2 días de plazo para falar ca familia a ver que decidíamos, ese era un sábado, quedamos que o martes me chamaría, e o domingo a primeirísima hora, sona o teléfono, era o señor Orozco, e me dice, tal como era el, Migueliño, tens que me dar o DNI. Diño o DNI, e hasta hoy, que son alcalde 10 anos despois. Quen che iba a decir, Que é amigo. Sí. E, bueno, que che dixo a familia? A familia é a que ten mérito nesto, precisamente. Non tanto os meus fillos como a miña parexa son os que sufren as miñas ausencias, os meus preocupacións, é dicir, non sería posible dedicarse á vida pública intensamente como fago eu. Eles sabían que se dicía que sí, e daba o paso que iba a ser con moita intensidade e con moita dedicación, e gracias a eles, pois, non só dixen que sí aos meus fillos, sino que gracias a eles e a miña parexa, pois podo dedicarme ca intensidade que eu fago agora, que é toda. E imaginabas que acabaría sendo alcalde? Non, de ninguna maneira, non. Eu xa digo, non tiña ninguna experiencia, eu cando cheguei, pois nunca había oído un pleno, nunca había defendido unha moción, non sabía incluso pois, todos os trámites, o funcionamento burocrático dos concellos, etc. E de ninguna maneira, eu dediquei má área que naquele momento o señor Orozco me asignou, que foi rural, encantado de facelo, e despois, posteriormente, pois, Lara Méndez e Pablo Alvarellos, e, bueno, anos despois, pois, os meus compañeros e o meu partido decidiron que debía de asumir a responsabilidade de ser alcalde, e estou encantado. Levabas 10 anos como concelleiro, que foi o que máis che sorprendeu da política desde dentro? Que máis me sorprendeu da política? Bueno, de entrada todo, porque xa digo que non tiña ningún tipo de experiencia, non? Entonces, bueno, eu que por naturaleza trato de ser unha persona de consenso e de razonar e de chegar a acordos, vin que na práctica non sempre ocurría, non? E que a veces, pois, algúns priorizan estrategias partidistas e de rentabilidade electoral por encima incluso de intereses generales, non? E iso a min me chocou moito, me sigue chocando, e dentro das miñas posibilidades trato de huir desa situación. Bueno, chegaches á alcaldía nun momento un pouco duro, que foi co falecemento repentino de Paula Alvarellos. Como viviches ese momento?
Bueno, pois foi un shock, absolutamente. Eu creo que debemos de batir o récord de desgracias por metro cuadrado en política, é dicir, primeiro unha reorganización que a nosa alcaldesa pois, foi diputada para Santiago, despois o falecemento de Pablo Alvarellos, posteriormente o falecemento do compañero Pablo Permuy, no medio de algunhas enfermedades, de concelleiros do meu grupo e de outros grupos, e, por tanto, foi unha situación pois, complicada, non? Asumimos despois o reto que nos correspondía con responsabilidade, con seriedade, con ilusión. Pasado un ano eu estou moi satisfeito, especialmente porque creo que fomos capaces de seguir avanzando no proxecto e no modelo de cidade que tiñamos. E, encima, teño que estar moi agradecido, primeiro ao meu equipo de traballo, segundo a todos os funcionarios que se volcan, e, por supuestísimo, a todos os veciños e veciñas que me tratan con un cariño, unha deferencia e unha atención, eu creo que impropia, que estou eternamente agradecido. E cambiando un pouco o ton, que foi o máis curioso que che ocorreu desde que asumiches o cargo? Esa é unha moi boa pregunta. Sí. Dá para pensar. Sí, é propio de alguén de Ribadeo ou da contorna. Que me sorprendeu? Bueno, despois de 9 anos na política activa, sendo máis levando varias concellerías, sendo portavoz, en fin, cada día me sorprenden menos cousas, non? Cada día me sorprenden menos cousas. Que me sorprende? Pois, ao mellor, con que naturalidade os veciños e veciñas aceptan a veces un no ás súas demandas por entender pois que non hai recursos ou que non pode ser neste momento, etc. Eso sí que me sorprende. Hai alguén que te pide algo razonable, sensato, lógico, e lle tens que dicir que non, porque os recursos son limitados, non? E no inmensa número de casos, pois os veciños ou a xente o acepta con toda a normalidade. Bueno, non sei se hai algo que non imaginabas que ia formar parte do teu traballo como alcalde e agora é algo pois habitual. Algunha cousa que pensabas que non tiñas que facer e agora é imprescindible? Bueno, non exactamente, dicir, imprescindible son moitas cousas, non? Pero cousas así que me sorprendese directamente, pois eu creo que non. Non che sabría dicir neste momento, porque non hai nada que me ocurrira nese sentido, non? Ou que sea consciente neste momento. Adoitamos verte en concellos veciños, en ocasións especiais. De feito, así nos conocemos, non? Sí. Que recunchos da provincia destacarías? Esta é unha maravillosa provincia. Ten unha maravillosa cidade e unha maravillosa provincia que ten de todo, desde a montaña dos Ancares hasta a zona de Terrachá, a espectacular mariña, etc., paisaxes, gastronomía, pois calquera, non? Eu, se teño que escoller, pero simplemente por cousa emotiva, pois escollería a Ribeira de Piquín, escollería a Fonsagrada, escollería Ribadeo, por suposto. A ría de Ribadeo me parece pois o máis bonito do Cantábrico, con moita diferencia. Sí. Que fai especial a Lugo que non vises noutras partes? Lugo é unha cidade maravillosa, segura, cómoda, bonita, amable, con boa calidade de vida. O único hándicap que eu creo que se está cambiando é que os lucenses tardamos moito tempo en ser conscientes da cidade maravillosa na que vivimos, non? Eu creo que está cambiando, porque é evidente, non hai máis que viaxar por aí nas cidades do entorno para ver as bondades que ten esta cidade, o que mellorou e os avances e o que se modernizou, non? Entonces, eu sempre digo que se despois dos anos de mandato consigo, aparte de seguir modernizando a cidade, transformando a cidade, garantizando boa calidade de vida, axudando a aquelas persoas máis desfavorecidas, etc., que a percepción do lucense da súa cidade, a autoestima suba, como creo que está ocurrindo, xa me compensa, non? Eu unha temporada que levaba deportes, eu estaba moi satisfeito cada vez que un dos nosos grandes clubs, que temos moitos, e de gran nivel, ganaba algunha competición, alegrábame polo éxito deportivo, pero alegrábame máis porque contribuía a esa autoestima do lucense que non acabábamos de valorar o que temos da nosa sociedade, que é maravilloso e que é moito. Sabemos que unha das túas aficións é a apicultura.
Sí. Que ten o mundo das abellas que engancha? Ui, é unha sociedade espectacular, non? Onde está todo organizado, regulado, cada un sabe o seu papel, ten unha función importante, dicir, é un mundo apasionante, sin ninguna duda, que está sufrindo, ademais, pois unha crisis importante por mor pois, da velutina, dunha serie de enfermedades infecciosas que está padecendo, pero, desde logo, todos aqueles que se achegan á apicultura e a conocen un pouquinho en profundidade, enamórense, sin ninguna duda, desa sociedade tan perfecta, tan organizada. E faz mel? Fan as abellas e eu recollo. Sí. Sí, teño que reconocer que teño un pouco abandonado, porque, bueno, eu tiña unhas cuantas colmenas, basicamente para autoconsumo, non? E porque me gustaba ir ali. Eu sempre dicía, cando dicía, pero se logo que vas á aldea, que tes ali? Dicía, teño 850.000 cabezas de ganado, non? E efectivamente, sí que as tiño, non? Agora, pois, bueno, non teño tempo, non? De feito, vou pouquísimo, porque as exigencias do Concello e a horario, as agendas, pois, son moi exigentes. É unha afición que compartes con Rubén Arroxo tamén? Sí, falamos deso de vez en cuando, sí. Nos intercambiamos a veces, últimamente lamentacións, porque, bueno, como vos digo, está sufrindo unha crisis que a velutina, en fin, unha serie de berroa, unha serie de enfermedades. E que dirías que ten máis xerarquía, o Concello ou unha colmea? Bufa, a colmea con moitísima diferencia. A reina é absolutamente a reina e o alcalde a veces é un que pasaba por ali. Bueno, pois comezamos a ronda rápida de preguntas. Comezo eu, non? Pero sí. Veña. Logo hasta ahora era ronda lenta. Sí, ronda lenta. Ronda máis rápida. Apañados estamos. Sí. Bueno, esta ronda rápida chamámoslle, pero eso tamén depende un pouco do invitado. Venga. Café ou infusión? Infusión porque o café me dificulta conciliar o sono, entonces non porque non me guste e non porque non sea aconsellable, pero actualmente infusión. Paseo ou silencio para desconectar? Pois un paseo en silencio, para desconectar. E música que escoites a miúdo? Sabina. Boa elección. E de Ninjures. Caramba. Esta é moi importante para coñecer a persoa. Tortilla con ou sin cebola? Sempre con cebola. É dicir, eu sempre digo que se a tortilla con cebola se chama tortilla, a de sin cebola tiña que se chamar de outra forma. Non ten nada que ver. Nin a textura, nin o sabor, nada que ver. Con cebola sempre. E se puideses levar unha ferramenta da enfermería que utilizabas antes ao Concello, cal sería? Unha ferramenta que levaría, pois, ás veces, pois, unha jeringa, sobre todo nos plenos, para inyectar, sobre todo a posición, un pouco de sentidiño. Político o que admires? Político o que admire, pois, actualmente, bueno, se me morreu o presidente uruguayo, Muxica. Efectivamente, que era un pouco un deses referentes que me quedaba, e, bueno, eu diría Mujica. Con quen non pactarías nunca? A ver, ca extrema dereita. O mellor de ser deputado provincial? Pois no meu caso é trasladar as necesidades da cidade de Lugo, do Concello de Lugo, á Diputación Provincial. Eu xa o dixen varias veces, sigo sendo diputado provincial únicamente porque creo que a capital da provincia, a cidade, ten que estar representada na Diputación. Se eu tuvera a oportunidade de ceder o testigo a calquera dos meus compañeiros ou compañeiras do goberno, non tenía ningún problema. Pero como eso non, bueno, por a aritmética que hai non se dá, pois por eso me manteño na Diputación, porque creo que o Concello ten que ter representación. Unha palabra que defina o momento político actual. A nivel municipal, a nivel... Bueno, municipal e estatal. Pois municipal, ilusión, esperanza, futuro, proxecto. Estatal, incertidumbre. E autonómica? Autonómica, pois, demasiado estancado. Moi ben. Algún mito sobre ti? Algún mito sobre min, que teña xente un pouco? Sí. Quizáis que seas un home serio. Sí, bueno, non sei se existe ese mito. Eu
ao mellor sí que efectivamente traslado unha imagen, un aspecto físico e tal de serio, no fondo non é verdade, é dicir, de serio teño o xusto. E que consello soa ben, pero en realidade é terrible? Eu son contrario a dar consellos, non? A dar opinións se ches piden, pero consellos me parece que, bueno, cada un ten que experimentar a súa vida e ten que percorrer o seu camiño, por tanto, consellos os xustos. Cada un sabe as súas, Cada como un din sabe por as aí. súas. E se lle tiveses que dar un consello ao Miguel de fai 15 anos, que lle dirías? Pois diríache no argot de Ribeira Piquín, nenín, mira ben onde te metes. E que non falta nunca na túa rutina diaria? Que non falta nunca na miña rutina diaria. Pois, eu creo que un desayuno potente. Un xogo de cartas. O tute, por favor, Aínda Tudo. xogas a partida? sempre que podo. Sí. Estou moi preocupado porque as novas generacións dedicáidevos a outras cousas e non sabe xogar ao tute, cando é un xogo que che estimula a mente, que che permite socializar, que te divirtes, que mellora a memoria, é dicir, eu recomendo sempre o tute. E sempre vas ao mismo bar ou vas variando por Lugo? Non. Eu, en calquer lugar que teño opción de xogar un tute, rapidamente organizo. Por exemplo, vou a moitísimas festas nas parroquias, que me invitan, vou encantado, e despois dunha comida sempre procuro buscar a alguén para botar un tute de 4, pasar un rato agradable. É unha forma de socializar, de acercarse a xente, de divertirse, e sí, os recomendo profundamente. Eso. Lugar favorito de Lugo? É que Lugo é unha maravilla, é unha preciosidade, non? Pero, bueno, se me obligades a escoller un, eu creo que o entorno do Miño, que iso é absolutamente inigualable. Con que político te irías de viños? Bueno, pois de Lugo, que a gran maioría. Pero, bueno, evidentemente que a miña xente todos, pero a xente do BNG tamén, pois, por dicirche un exemplo, con que comentamos antes, con Rubén Arroxo, iríame de viños, sin ningún problema, encantado. E que medida política implantarías mañá mesmo, se puideses? Pois algo que probablemente fora bastante impopular, pero que é necesario, que é o control dos cas na cidade, das defecaciones dos cas e todo eso, que é algo que me preocupa, porque, bueno, ten certa incidencia na estética, na salubridade, etc., e é complicado de controlar. Encima é moi injusto, porque a inmensa maioría dos donos de can son xente moi cívica, moi respetuoso, que se comporta tal, pero hai un pequeno porcentaje que non fai, e iso, bueno, é verdad que a veces causa trastornos e molestias. Un titular que che gustaría ler na prensa? Pois que non hai guerras no mundo, algo tan xenérico e tan pouco original, pero que se acaban as guerras. Pero importante. Si tes invitados na casa, como os recibes? Os recibos, se podo, con unha sonrisa, nada máis chegar, trato de que se sintan cómodos e de que pase un rato agradable, claro. E con algún produto típico de Lugo? Ou da provincia? Bueno, eu sempre procuro, non son ningún experto, pero sempre procuro ter un viño, pois, non sei se de calidade, pero, bueno, que sea do agrado da xente. Recoméndanos un libro. Pois, La sonrisa etrusca, de José Luis San Pedro. E unha película? Vou dicir unha moi antiga, pero que é espectacular, 12 hombres sin piedad. Era 12 personas que estaban pechadas en un espacio, que iban de xurado popular ante unha acusación de asesinato, e entonces vese como un estudio psicológico de como cada un deles, según a súa formación, as súas inquietudes, as súas formas de pensar, van cambiando de opinión ao largo de según vai transcurrindo o trailer, non? E cal é a túa comida favorita? Pois mira, unha que como en un bar do centro de Lugo, que non vos podo dicir o nombre, por aquele de tal, un gran amigo meu, vou de vez en cuando ali, un bar pequeno do centro, que me pilla moi cerquiña, e que me prepara unha tortilla con cebola e un chorizo da zona, de produtos de proximidade, espectacular.
Bueno, fora de cámaras, a Non ver vos se vou nos di. dicir o nombre do meu amigo Eduardo, pero vamos. A xente de Lugo xa está tomando nota. Sí. E bueno, alguén a quen admires, xa sexa na política como ou fora? Bueno, admiro moita xente, en general, pois os científicos, investigadores, pois a xente que traballa en, sobre todo en investigación, en temas de enfermedades, esa xente é moi admirable, moitas veces traballan a mellor sin os recursos necesarios e os éxitos é gracias ao empuxe, a ilusión e as ganas que lle poñen e ao altruismo moitas veces. Algo que che quite o sono. O café, xa vos comentaba, por eso procuro evitar. No, a ver, agora en serio, pode parecer presuntuoso, pero eu procuro guiarme pola miña conciencia, non? Que quero dicir con isto? Que eu chego a casa e antes de irme para a cama, ou cando vou para a cama, sempre penso que mal o fixen, como me equivoquei, tiña que facer de outra maneira, que burro son, pero despois digo, fixen o que sabía en conciencia. E a partir de aí teño conciencia tranquila e duermo como un bebé. As horas que durmo, pero duermo con absoluta tranquilidade, non? Porque se o fixen mal, pois foi porque non soupo máis ou porque me equivoquei, non me costa nada pedir perdón, en absoluto, e, por tanto, bueno, pois, estou bastante satisfeito, en realidad, cos meus comportamentos habituales. Gustache escoitar opinións diferentes ás túas? Sí, eu creo que sei escoitar, e iso aprendino na enfermería e no mundo da sanidade. Eu creo que hai que escoitar, non? Que as persoas merecen ser escoitadas e é a maneira, ademais, de entender pois, o que che queren transmitir ou as necesidades que ten. E, bueno, non sei se che gustan as redes sociais. Bueno, cheguei un pouco tarde, evidentemente, pero sí, chegaches. teño o meu Instagram, estou encantado e sigo as redes sociais, como non. E como che gustaría ver Lugo en 10 anos? Pois tal é como o soño, e tal é como estamos poñendo as bases para que se ocurra. Seguir sendo unha cidade cómoda, habitable, ecológica, sostenible, con moita calidad de vida, con moitas zonas verdes, con espacios para os peatóns, con sitios onde relacionarse a distintas generacións, é dicir, a cidade que é, pero máis evolucionada. E, bueno, que consello lle darías a unha persoa que quere entrar en política a día de hoxe? Non lle gusta dar consellos. Que non me gusta dar consellos, pero neste caso vou dar que salga por pies. Que salga por pies e que o pense ben. É moi ingrata a política, é moi satisfactoria no sentido en que pode resolver problemas dos ciudadanos, sobre todo a administración local que ten esa cercanía cos veciños e veciñas. Claro, é moi Pero, necesaria. Bueno, socialmente, bueno, pues estamos en boca de todo o mundo, somos presuntos culpables, venimos aquí a lucrarnos e a beneficiarnos, e iso non é justo, non? Porque hai xente que dedica tempo, horas e esfuerzo pois, a unha forma de pensar, a darse aos demais, a unha ideología. Bueno, eu sempre digo que hai personas que creen que se dedican a política, que che dice que eu estou moi ingrato, non teño tempo, é moi intenso, non teño vida familiar, e é verdad, pero, dito isto, eu tamén digo que é voluntario. Por tanto, non hai que queixarse. Eu non me queixo porque é algo voluntario, non? Tamén creo que para chegar á política sería beneficioso haber exercido unha profesión. É moi importante ter unha profesión a que retornar se as cousas non che vai ben ou se en algún momento determinado pois chocas con algunha decisión que non está de acordo ca túa forma de pensar ou cos teus principios. Crees que debe de haber un tempo máximo en política? Bueno, depende moito das persoas, non? Pero eu creo que na vida en general ten que haber un tempo máximo, non? E que hai que, non sei, dedicarse a diferentes cousas. Eu creo que xa digo, cada persona é diferente, pero creo que, por exemplo, 8 anos é unha boa etapa para estar en política, porque ao primeiro tens que asentarte, ter os contactos, en fin, situarte, e ao final supoño que tamén irás cansándote, sendo máis influenciable, no medio tens que ter o tempo suficiente, 4, 8 anos, en fin, depende de cada persona, para levar adiante o teu proxecto. É verdad que necesita un tempo mínimo, porque, sobre todo na administración, as cousas son lentas, os proxectos levan a súa dinámica, e, por tanto, eu creo que sí, que na vida en general, non?
Eu creo que os anglosajones, según aquí sempre dicimos, é que empecé a traballar e xubileime no mesmo posto de traballo durante 40 anos e tal. Os anglosajones eso non teñen como positivo, porque se entende que non tenes estímulo de mejorar, hai etapas na vida e, bueno, na política podes estar en diferentes responsabilidades, por exemplo, non é nada que ver, pois, a administración local con estar no Parlamento de Galicia ou con estar de diputado no Congreso, non? Entonces, bueno, depende un pouco de cada persona, pero da ilusión que teñas, das ganas, de... En fin. E dentro de 10 Estas eran anos... as preguntas Cortas. Sí. Dios mío, cando veñan as ganas. Sí. Dentro de 10 anos seguirás sendo alcalde de Lugo? Mire, eu vou ser alcalde, eu dixen convencido, mentres os veciños e veciñas de Lugo queiran. E a salud e o meu partido, evidentemente, mo permitan. Pero sí, eu, por suposto que sí, eu estou... creo que, incluso cos proxectos que acabamos de aprobar, estamos diseñando o Lugo do futuro. Estás contento? Estou contento, estou satisfeito, ilusionado, con moitas ganas. Hai algunha reflexión que querías deixar por aquí? Bueno, pois eu insistiría no que dixen antes, non? Que todos os veciños e veciñas de Lugo interioricemos que vivimos en unha maravillosa ciudad e que disfrutemos dela e que o digamos aos 4 vientos porque é unha realidade. Pois moi ben, Miguel Fernández, moitísimas gracias por achegarte a Vai de Lugo. Foi un placer comezar esta Tempada contigo. Sí, Pois este nada, podcast. un placer compartir con vosotros, foi moi agradable e espero que non sea a última vez que me conviden. Esperemos que Seguro no. que non. Seguro que xa nos vemos pronto. Moitas gracias. Gracias a Gracias a ti. ti. Moitas gracias.